Parlamentario Popular, iniciativa de doña Teresa Jerique, sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para que as actividades dos percebeiros e bateiros se desenvolvan de xeito coordinado e en igualdade de condicións. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra a señora Jerique. Bos días, grazas, presidente. Saúdo tamén os membros que están hoxe acompañándonos na tribuna. Quero comezar dicindo que esta iniciativa, como todas as accións dos últimos meses por parte da Consellería do Mar e deste Grupo Parlamentario Popular, ten un claro obxectivo, e é que as actividades de percebeiros e bateiros se desenvolvan de xeito coordinado en igualdade de condicións, que se asegure o beneficio mutuo e a garda dos intereses das dúas partes. Establecer un contexto temporal non é doado porque a ningún galego se lle escapa a realidade que vivimos dende hai anos. As discrepancias entre percebeiros e bateiros pola coincidencia de zonas de extracción, que quede claro que pola coincidencia de zonas de extracción de Mesilla e Percebe, xunto coa preservación, ademais, deste último recurso, veñen de lonxe. Recóllense noticias de enfrontamentos entre as dúas partes xa dende a década dos 80 do século XX que se mantiveron con maior ou menor virulencia ao longo do tempo. Eu, ademais, como son xornalista, pois bucei un pouco na hemeroteca e dous exemplos que poderíamos citar, por exemplo, la extracción incontrolada de mejilla nos acantilados de Obarbanza hace temer súa extinción, personas trataron de impedir la rapiña, esa é de febreiro de 1988, varios arrastreros de cambados fueron abordados ayer por bateiros de Ogrove e os marineros resultaron heridos, esa é de novembro de 1987. Viamos, ademais, que nas noticias pois falaban de la vieja guerra del mejillón que cíclicamente enfrenta a Ría Rousana, é dicir, xa falaban no 87 dunha bella guerra, que é un termo bélico que a mí non me gusta empregar e afortunadamente hoxe nos medios esos termos como rapiña ou termos bélicos pois xa non se empregan porque certamente non fan pois ningún favor, non son realidade do que pasa. Sin embargo, trátase dun asunto complexo que require buscar un punto de encontro entre os intereses destes dous colectivos que comparten zonas de traballo, como dixen. Por iso o obxectivo foi garantizar a convivencia e o futuro coa explotación sustentable tanto da semente do mexillón, que é a mexilla, como do percebe. Falaremos, pois, das accións da Xunta de Galicia, que tamén emanan, ademais deste propio Parlamento, emanan de acordos que tivemos os tres grupos por unanimidade e, polo tanto, a Xunta actúa con responsabilidade, co obxectivo, como digo, de conservar esas zonas e de conseguir unha convivencia cordial e, ademais, de cumprir os mandatos parlamentarios, malia que algúns grupos ás veces cambian de opinión. En xaneiro do 22, por exemplo, se propuña non cesar as reunións do grupo de traballo. Eu creo que quedou acreditado con máis de 20 xuntanzas realizadas ou propostas, polo menos. Se propuña tamén realizar os investimentos necesarios en investigación e tecnoloxías. Eu creo que quedou acreditada tamén pois cos proxectos nos tres ámbitos dos que falamos, dos que falarei tamén adiante nas medidas que se levaron a cabo. Se pediu tamén que se levasen a cabo todas as accións necesarias para evitar, dende a mediación e o diálogo, calquera posible enfrontamento. Eu creo que tamén quedou acreditado coas múltiples chamamentos realizados, con esa intención e, ademais, coa demanda que se fará a propia delegación do Goberno. En maio de 2022, pois tiñamos outra iniciativa na que se pedía garantir o cumprimento dos acordos adoptados nas diferentes mesas de diálogo. Eu creo que a Consellería está cumprindo todos e cada un dos puntos, precisa tempo para elaborar os informes, precisa tempo para tramitar as normativas, pero quere cumplir eses puntos acadados nas mesas de diálogo. Outra iniciativa que se aprobou, outro punto, era entregar na Cámara copia dos informes e documentos científicos. Estes informes foron solicitados polo Partido Socialista, polo artigo 9, deuselle ademais a posibilidade de ir a consultalos, e iso sí, foi ademais acompañado, polo tanto, nada quita que poidan ser coñecidos por outros grupos e por outras persoas, nada quita ademais oculta nada, é dicir, transparencia total. E outra PNC en xullo de 2022 na que se pedía ao Parlamento de Galicia instar a Xunta a reunirse coa Confraría de Ferrol e realizar de común acordo as modificacións necesarias nos plans de explotación para garantir a actividade presente. Eso que a ninguén se lle escape pretendía pois pechar zonas, pero aquí, como digo eu, por parte da oposición, do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista, según como vai o vento, uns días poden dicir unha cousa e outros días outra. Terían, ademais, que apuntar que se cumpriron tamén outros acordos, como é, pois, facer o estudo do modelo de aproveitamento de cría de mexillón, como pediu o BNG,
e onde dicía que nas zonas onde o estudo determine que sexa compatible fomentar a realización dun plan de explotación, e tamén outra do Partido Socialista na que se decía que o Parlamento insta ao Goberno galego para que acoute aquelas zonas de especial sensibilidade para o percebe como zonas exentas de extracción de mesilla ou outras especies que poidan poñer en perigo este recurso. É dicir, o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista e o Partido Popular aprobamos por unanimidade iniciativas que deran un pé ou que deran paso para que isto se poida regular. Eu digo, cando se referían o Bloque Nacionalista e o Partido Socialista en ocasións a estas iniciativas ou a estes puntos, deberían explicar por que en ocasións cambiaron de postura. Nós no Partido Popular nunca cambiamos de postura, sempre intentamos seguir o mesmo camiño no Grupo Parlamentario e na propia Xunta de Galicia, e dito isto, sempre se fixo con boa vontade, con intención de sumar e co compromiso de cumprir e de chegar e de facer realidade unha necesidade que xa ven de lonxe, como dixen. Polo tanto, a Xunta actuou e actuou con flexibilidade, sempre aberta ao diálogo. En 2020 a COVID-19 tensionou un pouco a situación, pois debido a razóns biolóxicas tamén se lle sumaban pois a imposibilidade de poder realizar actividade como se viña realizando ata entón, co fin de garantir a convivencia pacífica, a Xunta pois xa artellou medidas de protección e apoio transitorias para ambas partes, que tamén o que deu lugar tamén a unha tregua transitoria. Esas medidas eran a definición de 16 zonas reservadas en exclusiva extracción de percebe, que eran 50 entre os 1.673 km de costa, eran 10 na provincia de Pontevedra e 6 na Coruña. Os bateiros acadaron 2 prórrogas para extracción de mesilla, primeiro ata finais de maio e despois xuño. Hai que ter en conta que o regulamento que tiñan, o que teñen ata ahora era de ano 2000, de 23 anos estaba a extracción do 1 de decembro ao 1 de abril, polo tanto ampliouse esas prórrogas, e tamén se lles autorizou a colgar 50 cordas colectoras máis por batea para recoller semente nos interiores dos portos. Ben, pero como dixen, a delimitación quedou suxeita a cambios, non houbo hermetismo, houbo intención de flexibilidade, froito dun diálogo coas partes e a aportación deses datos. Un diálogo, como digo, ao que a Xunta sempre estivo aberta. Nos ponemos agora en contexto máis cercano e vamos ao 1 de decembro de 2022, no que estaba previsto o inicio dunha nova campaña de extracción da mesilla. Pero, ante un informe do CIMA, do Centro de Investigacións Mariñas, e algunhas consideracións de distintos profesionais do sector, constatouse o seguinte: que a semente presente nas rochas era moi pequena, que a súa extracción podía ser prexudicial para o estado biolóxico da especie e que podía implicar dificultades para a súa fixación. Ben, ante esta situación, a Consellería do Mar emitiu o xoves día 30 de novembro de 2022 dúas resolucións polas que se retrasou ata o 9 de xaneiro de 23 o inicio da campaña. Que se pretendía con estas resolucións, con este retraso? Que a produción da semente se multiplicase ata por 8, que aumentase a súa capacidade de fixarse as cordas e prolongar a campaña ata o día 15 de xuño. É dicir, xa eran medidas, como digo, dentro dunha flexibilidade e, ademais, modificadas froito dun diálogo da Xunta co propio sector. Despois de multitude de encontros do sector bateeiro, máis dunha vintena por parte da Xunta de Galicia, que considerou que a medida podía resultar positiva, tamén se avaliaron as modificacións normativas para poder abrir novas zonas á extracción da mesilla. É dicir, xa houbo ese plantexamento. Unha resolución a decretar previa análise científica e tendo en conta os informes técnicos dispoñibles sobre o estado do recurso para garantir sempre unha explotación sustentable. O termo explotación sustentable e o propio concepto de explotación sustentable tamén é algo que agora está moi implícito na sociedade, que tamén está, eu creo que agora moi asimilado polo propio sector, pero que quizáis pois hai 40 anos non o estaba tanto. Polo tanto, é outro factor que entra na toma de decisións. A reapertura, polo tanto, produciuse o 9 de xaneiro. Previamente, a Dirección Xeral de Pesca elaborou un informe co impacto das precipitacións de decembro, un 59% superiores ao valor climático normal. Os datos do Intemar certificaron a diminución da salinidade da auga que afectou a todas as rías galegas, pero en especial a ría de Arousa, e, polo tanto, esa dificultade pois é algo máis engadido para a supervivencia e crecemento da mesilla, e, como vemos, tamén para o resto de outros mariscos. Ben consciente da problemática, a Xunta realiza un seguimento permanente e tamén actúa neste caso cun paquete de medidas e coa vontade de ofrecer unha solución perdurable.
É dicir, elaborar medidas para que se poidan perdurar no tempo e, como digo, sempre abertos ao diálogo e con flexibilidade para adaptalas ao que veña mellor aos dous sectores. O 7 de febreiro, logo dun encontro con representantes das principais asociacións de produtores de mexillón de Galicia, se lles traslada a ampliación de máis de 130 kilómetros a superficie destinada á extracción de mesilla no litoral de Galicia. 120 kilómetros nos portos nos que hai constancia de presenza da especie, fíxose cun estudio cartográfico sen incluir pantaláns nin outras zonas portuarias, máis de 12 kilómetros de espazo de traballo en Aguiño, Baiona, Bueu, Cangas e O Grove. Son a provincia de Pontevedra, autorízase a actividade no 30% das zonas que estaban pechadas ata de agora, e cun investimento de 2 millóns de euros, por iso falo de medidas e de peticións que houbo nun primeiro momento, pois se plantexan proxectos de investigación sobre a abundancia de semente nos bancos naturais, un análise de datos do tamaño do mexillón, e se están contempladas accións de captación de produción da mesilla. De cara ao futuro, vendo que pasou xa de hai anos ata de agora, e ademais co coñecemento que teñen eles tamén do seu propio terreno, territorio onde traballan, pois accións como as cordas colectoras para elevar a súa eficacia, as hatcheries, que son criadeiros, e proxectos para novos sistemas de captación de cría de mexillón, como o que se chama as long lines de Bueu, que son un sistema de 6 cordas en suspensión que ocupan unha hectárea e van nunha superficie ou unha profundidade, de 27 metros. Outro punto sería fortalecer o sector e aceptar a modificación da orde do 38 de decembro de 2010, que crea a Comisión do Mexillón e, ademais, facer perceptivos os informes que emanen desa propia comisión, co que sería tamén moi importante e sería, ademais, unha cogobernanza real, e asistencias técnicas para o sector bateiro para seguir de forma máis intensa e directa os ciclos da mesilla con posibles plans de xestión. Isto permitirá dispoñer de aperturas ou peches de acordo co sector e modificar as zonas de inmediato. Ben, isto creo que son avances. Eu creo que por iso hoxe pedimos unha unanimidade deste Parlamento de Galicia para seguir traballando a favor do sector do mar, a favor da actividade dos mexilloeiros, a favor da actividade dos percebeiros, a favor do noso medio e a favor do noso mar, sempre coas dificultades que entraña, pero sen demagoxias e sen cambios de opinión, con responsabilidade. Por iso hoxe apelamos nesta primeira quenda, logo falarei da emenda proposta polo Partido Socialista, a unha unanimidade dos grupos representados na Cámara. Pola miña banda, nada máis. Gracias. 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 Grupo Parlamentario Socialista, señor Torrado. Gracias, presidente. Bo día, tanta xente do mar que vexo hoxe aquí arriba, alcalde da Illa, próximo alcalde da Illa tamén. Gracias por estar hoxe aquí nun tema que é relevante e sobre o que eu creo que hai que aportar algunhas visións con claridade e non vaguear. Bateiros e percebeiros levan convivindo décadas no mar e nas rochas. E é inevitable, como calquera relación de décadas, que teñan os seus problemas. Pero ata agora, sin que ningunha consellería entrase a provocar un conflicto, resolvéronos. A xente do mar resolve problemas. Basicamente, fan sustentar este país nunha boa parte, resolvendo problemas, moitos. Estes e moitísimos outros. O problema non está neles, nunca estivo neles, nin nas cofradías, nin en ninguén que vaya ao mar. O problema está nunha consellería que detectou algo intelixente, aínda que dende o noso punto amoral, que é entender que un sector unido é moi potente e é mellor dividilo. Aprendeunos sobre todo coa lei da acuicultura e incluso tomoulle a matrícula a algunha xente. E este é o problema, este é o orixe. Evidentemente, un sector dividido é máis débil. E aquí a Consellería aprendeu e intentou confrontar a uns sectores con outros. Sectores que entenden que non teñen a culpa nin uns nin outros, que fan propostas para convivir, propostas que non se escoitan. Porque se lles escoitare, se lles fixera caso, o problema estaba resolto. O que convivimos aquí con unha consellería que pretende manter o problema, porque vive do conflicto. E porque este conflicto beneficialle, a saber para qué. Preguntámonos se provocar este conflicto é porque non son xente de ben. Eu creo que sí. Pero, en fin, como a xente de ben é un concepto que cada quen ten da súa maneira, deixémolo aí. Pero vayamos ao asunto. Poden convivir. Demostraron durante décadas. Pero que, ademais,
e con isto de deixar suxestións, ambigüidades nas afirmacións, eu vou intentar ser claro sobre o que o PP difunde habitualmente. Porque o PP difunde que hai problemas de que se molestan uns aos outros os da cría do mexillón cos do percebe e, por tanto, difunde e comenta, expande os bulos de que os bateeiros rouban percebe. Cousa que é absolutamente mentira. Saben os percebeiros e saben os bateeiros. Pero para que o saiba todo o mundo, porque hai centenares, milleiros de inspeccións. E os casos están entre sin importancia ou inexistentes. Pero é máis. Vostedes saben que a min gustame moito traballar con datos. Voulles intentar presentar uns datos que nin sequera poden ser concluíntes para que o problema non é ese, sino para demostrar que os problemas son ambiguos e difíciles. Os datos é o seguinte, vostedes coñecen, e se non coñecen explicamos, que o permiso de extracción da mexilla ocupa as provincias, a costa das provincias de Pontevedra e de Coruña. O percebe recóllese en Pontevedra e en Coruña, pero tamén en Lugo, onde non hai recollida de mexilla e, por tanto, este problema non deberá existir. Se hai un problema de produción de percebe por culpa da recollida da mexilla, que veríamos? Veríamos que a caída do percebe sería moito maior en Pontevedra e en Coruña. Ata aquí entendo que isto é natural. Collendo, para non coller un ano solo, que sempre é un engano, vamos a coller 2019, que é o ano en que sale ou se promove esta primeira normativa. De 2019 ata agora, a costa de Pontevedra e de Coruña veu perder o percebe nun 22%, 21,6%, 22%. Sería de esperar que se o problema está na recollida da mexilla, en Lugo o percebe, en vez de caer, subiría. Perdemos máis en Lugo, onde non había problema de convivencia coa mexilla. 30%, 29 e algo, 30%. Por tanto, o problema non está aí. O problema non está aí. Non hai problema de capturas ilegais, non hai problema de que se causen problemas na produción dos outros. Onde está o problema? Segundo a Xunta de Galicia, que utiliza uns informes que, por certo, nós non pedimos ir a velos entre dúas caixas de kilos e kilos de papel nunha sala, nun horario determinado, o día que nos marcan para non poder sacalos. Nos pedimos o noso dereito como deputados, que este Parlamento non protexe, que é o acceso á documentación que ten a Consellería para tomar decisións. Iso é o que pedimos. E, por certo, todos os cargos que pasan da Consellería van prometendo sucesivamente, con aires de sorpresa de como é que non tedes eses informes, que o día seguinte se porán en marcha. E así levamos anos e estamos sin informes. Un goberno que agocha os seus informes para tomar estas decisións, que é un dato importante. Pero de cando son os informes para tomar unha decisión no 19 que se implementa no ano 20? Pois basicamente son do 2001, de 2009, non concluinte, nin sequera. É un informe propio de 2011. Decisións hoxe con informes de hai máis dunha década. Tampouco é fácil comprendelo. E ninguén explicou por qué nesta Consellería. É necesario protexer as especies que teñen perda de produción e que necesitamos protexer? Sí. Incluso hai experiencias de reservas de percebe. Os miñarzos, por exemplo, ten, entre outras cousas, algunha destas. É posible facelo? É posible. Sería unha boa experiencia? Non ten por que ser mala. O problema está en que entender que unha reserva de espacios específicos, pequenos, puntuais e concretos, porque a produción é moi potente, moi boa, ou porque se pode xerar unha indicación de calidade, extendelo a toda unha costa, como normativa xeral, sin matizar, sin entender que a costa é moi diversa, moi distinta, que case cada kilómetro é un mundo, e sin entender eso non se pode regular en xeral. Por eso as reservas son unha parte específica, e pode ser unha idea. Ninguén a descarta, ninguén nos sectores a descarta. Eso sí, o que non pode ser toda a costa. Tampouco o queren os percebeiros. Si é que non hai conflicto entre eles. Si é que o conflicto está xerado, provocado a propósito. E este é o problema. E esta situación, estes problemas, xeran algún hoxe e o que é peor, ameazan con problemas posteriores. Porque temos hoxe un problema de produción. Miren, a min cando leo ou escoito apelar a salinidade, o descenso da salinidade do auga provocada polas chuvias de decembro para explicar que hoxe non teñamos moita mexilla ou de boa calidade, eu non sei se me dá risa ou me dá pena.
En outubro, eu xa escoitei, xa estuve cos bateiros explicándome a min, como lles poderon explicar a moitísima xente, que non ia haber mesilla. En outubro. A campaña empeza a principios de decembro. Pospúxose, prorrogouse o seu inicio. Antes de decembro decidiuse prorrogar. As chuvias de decembro non foron a causa de que non teñamos mesilla. Non é esa. Por que se tomou unha decisión de prorrogar antes de decembro se a causa serían as de decembro? É tan absurdo que dá pena. Pero que en novembro xa falamos nesta comisión, neste Parlamento, na Comisión de Pesca. E o noso grupo xa explicou, imos a ter un problema coa mesilla. Non ten tamaño, non ten calidade. Xa o explicamos. Recibimos, eso sí, moita soberbia, moitas contestacións, moita autosuficiencia, e hoxe estamos como estamos. E isto é o que ten a Consellería, que está arrinconada entre os problemas. Pero que máis? Teremos unha baixada nos próximos anos, porque se a mesilla é de peor calidade, o mesillón non vai ser tan bo. E a mesilla do futuro, que por certo é o desove do mesillón de hoxe, como se nacera ali das pedras por vía máxica e fora propiedade de alguén, é do propio mesillón, será de peor calidade. E estaremos creando unha cadena na que o mesillón será de peor calidade ano tras ano. Vostedes están con intención, que eu non sei se lles vale electoralmente nin me importa, pero amoralmente, creando un problema nun produto que é simbólico de Galicia. E están intentando botar a culpa sobre outro sector de outro produto que é simbólico de Galicia. E vostedes están intentando afectar os sectores para eso. E con o que estamos conseguindo, vamos a ter un problema de calidade grave. Vamos a ter un problema porque van a entrar especies de fora, que non deberan, pero entrarán, porque a xente ten que vivir e ten que comer. E vamos a ter problemas, como estamos tendo, de tensións, de nerviosismo. Hai poucos días, dúas persoas pasaron unha situación moi problemática no mar, pasaron outros ano pasado, e algúns dos que estivo no mar, que tivo sorte de poder contalo, porque o mar ten moito perigo, algúns deles non é un mariñeiro de onte, non é un rapaz novo, non éramos ningún de nós, xente que leva toda a vida no mar e pasa problemas, porque a xente está nerviosa, porque está tensa. E porque eso provoca os problemas de confrontación que vostedes provocaron e provoca o nerviosismo nun sector que agora mesmo está intentando sobrevivir de maneira acelerada e ve que non pode e que hai un goberno que está poñéndolle a proa en vez de ir de man. E por eso nos preguntámonos, para que estamos aquí? Para validar as medidas do goberno. Que medidas? Ampliar 120 kilómetros de portos, que faltoulles ampliar o Porto Seco de Monforte para que pudieran coller mesilla. Foi o porto que lles quedou. E aínda se hai alguén mirando de, faltounos aí un par de kilómetros, aínda vamos a poñer máis. Sexamos serios. Hai un problema coa recollida de mesilla porque vostedes impiden que se recolla. A mesilla que nin sequera do goberno, é do mar, do mesillón. Por tanto, nós o que propoñemos é atendamos ao sector, que teñen vontade de colaborar, que falan de que para recoller datos, para saber como están as pedras, vayan os biólogos da Xunta, que por certo non foron, non hai ningún informe de biólogos da Xunta que foran as pedras. Son outros, pero non os da Xunta. E que vayan cos representantes dos bateiros e dos percebeiros. E non hai nada máis que decir. Cando van, ven e non se poden enganar nada. Ali sabemos o que hai. E onde non se debe recoller, son os primeiros que van defender non se pode recoller. Uns e outros. E onde sí se pode, van a entender como poder facelo. Porque uns entenden que outros son necesarios e outros entenden que son necesarios. O problema está en que a Consellería cree que a xente só é necesaria cando lle ven ben e despois abandona. E iso non se pode facer. Por tanto, nós facemos unha proposta, sí, alternativa. Unha proposta que plantexa diálogo e non imposición. E que plantexa solucións e non conflictos. E que plantexa consenso e non xerar problemas. Todo se resolvía máis ben que mal, máis mal que ben, ata que chegou a Consellería a decidir que iba a dividir o sector. E está a punto de mandar ao fondo a un sector que é o noso emblema e que non pode estar vendo como un goberno está montándolle un problema en vez de darlle unha solución. Hai solucións, o sector proponas, o sector está disposto, vaise reunir, sentarse e facer o que teña que facer, só faltan vostedes, pero hai que ir con honestidade de querer resolver o problema e non co interese
de montarlle un problema aos demais e facer que a xente que vai ao mar, aínda así, teña que preocuparse, en vez de como está o mar, de como se levanta o goberno cada día. Moitas gracias. Gracias, señor Corrao. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pérez Fernández. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Quero lle dar a benvida particularmente a todas as persoas, presidentes e demais membros das asociacións de mesilloeiros que hoxe nos acompañan na tribuna de convidados. E quero lle dar tamén a benvida á señora Ejerique. Quero lle dar a benvida porque despois de permanecer 3 anos, case 3 anos, señor Ejerique, en estado de contemplación, literalmente, despois de case 3 anos nos que fomos os grupos da oposición os que trouxemos aquí este tema en reiteradas ocasións, quen advertimos do que estaba a pasar e quen trasladamos, que a conflictividade entre o sector bateeiro e o sector percebeiro era unha bola de neve que medraba cada día máis, pois o Partido Popular seguía en estado de contemplación. En 3 anos, señor Ejerique, é a primeira vez que trae o Partido Popular este tema a debate. E traeo, non se lo pierdan, polo procedimento de urxencia. E por que considera o Partido Popular agora urxente algo que en 3 anos nin lle ocupou, nin lle preocupou? E leo textualmente por que o consideran urxente. Pola necesidade de que o Parlamento de Galiza se posicione canto antes sobre esta cuestión. Señor Ejerique, vostede leva como a min case 3 anos neste Parlamento e supoño que saberá e que non esqueceu que este Parlamento xa se posicionou varias veces sobre este tema. Por lo tanto, non hai urxencia de que este Parlamento se posicione. Xa se posicionou e tomou acordos unánimes. Pero para que valen en este Parlamento os acordos unánimes? Para instar a Xunta de Galiza a que faga cousas que logo a Xunta de Galiza nunca fai. Pero iso non é o peor. O peor non é que non as faga, era mellor que moitas veces non as fixera. O peor é que fai xustamente o contrario do que acorda unánimemente este Parlamento. Ese é o problema, señora Ejerique. Xa temos, como digo, tomado acordos neste sentido. E acordos que propoñían diálogo, que propoñían continuar co diálogo, que propoñían mesas de traballo, sempre no mesmo sentido. Que, por certo, é o mesmo que propoñen agora vostedes, só que un ano máis tarde que todos os demais. Vostedes, entón, aterrizan agora, señor Ejerique, na realidade que temos en este momento despois de 3 anos, e aterrizan de urxencia, pero, curiosamente, borrando o disco duro, como fixeron cos de Bárcenas, exactamente igual, borrando o disco duro do que pasou en todos os anos anteriores. E que pasou en todos os anos anteriores, señor Ejerique? Vou yo dicir eu para que se sitúe donde estamos e por que estamos donde estamos. Resulta que tiñamos unha normativa que era do ano 2000. Por certo, unha normativa ano 2000 que non fixo o Bloque Nacionalista Galego. Quen gobernaba no ano 2000? Acórdase? Un señor que se chamaba Fragueiro Ibarne. Acórdase de que partido é? Ou era, perdón. Ben, gobernaba o Partido Popular e había unha normativa desde o ano 2000 feita polo propio Partido Popular que máis ou menos foi funcionando hasta o ano 2019. No ano 2019 unilateralmente nunca houbo diálogo, nunca levaron vostedes a cabo os acordos parlamentares de que houbese diálogo. No ano 2019 a Consellería do Mar decide cambiar a normativa que había desde o ano 2000 para a extracción da mesilla en bancos naturais.
E que fai no ano 2019? Pois mete nos plans de explotación do Percebe, reserva zonas de mexilla. O normal, entendemos nós, xa llo dixemos en moitas ocasións, é que se reservasen no plan de explotación do Percebe zonas de reserva do Percebe, pero non, fan zonas de reserva de mexilla. Eso no ano 2019, pero resulta que un pouco máis tarde, no ano 2021, se non recordo mal, xusto antes de comezar, no ano 2019, foi cando se aprobou ese decreto, me estou confundindo coas datas, no ano 2019 foi cando modificaron a legislación que había desde había prácticamente 20 anos. Pero que no ano 21, iba ben, no ano 21, 30 de novembro de 2021, a campaña da extracción da mexilla empeza o 1 de decembro. Pois o día antes, a Consellería do Mar veu a decir, aquí en moitas ocasións en este Parlamento, que tendía a súa man, solo que tendía unha sola. Mentras tendía unha, resulta que coa outra plantaba lume a convivencia entre dous sectores no mar que sempre conviviron cos seus máis e cos seus menos. E nese ano 2021 resulta que tamén unilateralmente fai unha resolución e modifica as zonas de extracción de mexilla. E non se lo pierdan tampouco, unha resolución que, según a propia Consellería, estaba basada en criterios técnicos, o sea, que non a facía a conselleira, non, facíana os técnicos. Moi ben, tanto a fixeron os técnicos en novembro de 2021 que 5 meses despois, só 5 meses despois, en abril do 22, xa houbo que cambiala. Pero non a cambiaron, prometeron que a iban a cambiar. Vai para abril de 2023 e estamos esperando que se cumpla o anuncio e a promesa unilateral, por certo, da Consellería do Mar de que se abran determinadas zonas. E perdone que lle corrixa, señor Ejerique, vostede, porque lle mandaron o papel da Consellería do que había que ler, leeu aquí que se aperturaron unha serie de zonas que a día de hoxe están sin aperturar. Porque Baiona, a día de hoxe, e vostede leeu mentres que estaba aperturada, sigue pechada, señora Ejerique. Ben, como ben decía o señor Torrado, este conflito, polo que acabo de relatar, creouno a Consellería do Mar. Fáltanos saber por que razón se está empeñada en dividir absolutamente aos sectores que traballan no mar. Non só divideu ao sector percebeiro e ao sector bateeiro, sino que agora está creando un conflito aínda maior entre os propios bateeiros. Abre unhas zonas determinadas, unhas zonas donde se apiñocan literalmente os bateeiros, donde se matan entre eles para poder extraer unha mexilla que lle permita salvar esta campaña, e veremos como veñen as seguintes. Ben, en que estamos agora? Pois estamos en que a Consellería do Mar, despois de montar absolutamente este follón, ven aquí a presentar aos medios de comunicación, despois remiteu ao sector para que vexe o diálogo da Consellería do Mar calé. O diálogo da Consellería do Mar é cos medios de comunicación. E despois, o que lle comunica aos medios de comunicación, lle remite ao sector. Pois ben, ven aquí a plantearnos unha serie de medidas a Consellería do Mar como se fosen efectivamente unha panacea que nos van a salvar de todos os problemas. E nós pensamos que non vai ser así. O gallá fose así, señora Ejerique, o gallá fose así. Pero nós pensamos que non vai ser así. Porque, mire, en primeiro lugar, xa o nomeaba o señor Torrado, a apertura de non sei cantos millóns de kilómetros de mexilla que non se sabía onde estaban antes, pero ora apareceron 120 kilómetros nos portos galegos de mexilla. Los técnicos detectaron que había mexilla ali. Ben, pois voulle dicir unha cousa, señora Ejerique. A mexilla que hai nos portos, sobre todo nos portos interiores, que xa non hai, a mexilla que hai nos portos, sabes como a denomina o propio sector? Cría azul.
E sabe por que a denomina cría azul? Porque ten o pé azul, porque é rebella e non vale precisamente para levar as cordas. E ademais, vou dicir unha cousa, gustaríame ver esos informes técnicos, que como di o señor Torrado, nunca os vemos, gustaríame ver eses informes técnicos e ver cal é a calidade sanitaria de algunha mesilla que precisamente medra nos portos. Entón, miles de kilómetros que evidentemente non teñen mesilla válida, mesilla de calidade para encordar. Pero que ademais disto, outra das medidas estrelas que nos propón agora a Consellería do Mar é o reconto larvario. Perfectamente de acordo, tan de acordo, señora Ejerique, que o sector mexilloeiro leva máis de 15 anos reclamando o sector larvario. Pero a Consellería fixo mutis polo foro e agora presenta esta medida como se fose, evidentemente, un descubrimento. E non o é. E non o é. É máis, o reconto larvario xa existía hai anos e resulta que decidiron, non se sabe por que razón, desaparecelo. Por certo, un reconto larvario que vai a ter un punto por provincia. Xa me dirán que clase de solución vai a ser esa. Outras medidas que nos ofrecen, que van a investir 2 millóns de euros agora, despois de crear un follón impresionante no mar, agora acórdalles que hai que tomar medidas, porque efectivamente se lle está indo das mans. Ben, outras medidas, disposición de colectores e hatcheries, incluso os de letras, que están en este Parlamento, que ao mellor non saben en que consiste o tema das hatcheries, ou que elementos son para producir semente, incluso esas persoas levan oíndo falar de instalación de hatcheries hai décadas e a día de hoxe nos lo propoñen como a gran medida a instalación de hatcheries. Pero non só os hatcheries, os colectores que precisamente é a Consellería do Mar a que está limitando o número de cordas, a que está limitando o período, etc. Remate, por favor. Remato, presidente. Bueno, o que nos din na conclusión desas medidas que van a tomar é que van a continuar os traballos, continuar, que é o verbo favorito do Partido Popular, continuar facendo, continuar dialogando. Bueno, pois agora van a continuar a facer os traballos de seguimento e din eles para axustar as zonas onde haxa presenza de mexilla e percebe. Sempre estamos a falar que non se confunda ninguén, porque o propio Partido Popular fai propaganda para que a xente se confunda, sempre estamos a falar de aperturar zonas donde non existe percebe, pero sí existe mexilla. En definitiva, señora Ejerique, 3 anos, e remato, presidente, 3 anos de despropósitos que conseguiron enfrentar a mexilloeiros e percebeiros, poñer en perigo a produción da campaña actual e das campañas que veñen, porque, como decía o señor Torrado, esta mexilla é o desove do mexillón das campañas do 24 e do 25. E, finalmente, vostedes veñen aquí a propoñer a continuidade das medidas. Bueno, as medidas xa as acabo de relatar. Se vostedes van a continuar por aí, van a continuar moi mal. E o Bloque Nacionalista Galego non está disposto a blanquearlle precisamente unha iniciativa a primeira en 3 anos que tampouco sirve para nada. E non vamos a apoiar a súa iniciativa. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Ejerique. Gracias, presidente. Vamos a ver, señor Torrado e señora Pérez, pero que tomadura de pelo é esta? Din vostedes que é a primeira vez que o Partido Popular trae esta iniciativa ao Parlamento de Galicia. Polo tanto, tanto o Partido Socialista de Galicia como o Bloque Nacionalista Galego en reiteradas ocasións trouxeron a iniciativa para que a Xunta comezara con este procedemento. Entón, dando orde a un cumprimento parlamentario,
con todo este procedimento. E vostedes hoxe veñen aquí a dicir que non teñen nada que ver, que o lío montou a Xunta, que nós vivimos mellor no conflicto. Señor Torrado, quen vive no conflicto permanente? Vostede vive no conflicto permanente, a vostede lle interesa o conflicto permanente. E ven aquí, e vostede é científico, vostede é humorista, vostede sabe de todo, pero a ver que solución plantexa vostede, señor Torrado? Que di aquí unha cousa, en Bueu outra, en Vilanova outra, en Aguiño outra, e non se aclara vostede, señor Torrado. E precisamente por ese motivo, señora Pérez, é a urxencia. A urxencia é porque trae o Bloque Nacionalista Galego iniciativas nas que vostede propoñían pechar zonas. Lembrollo, nas que o Partido Socialista propuña facer un estudo e regular e facer os plans de explotación. Reiteradas ocasións, aprobadas por unanimidade, por certo, co voto favorable do Partido Popular, para que a Xunta se puxera a actuar neste, como din vostedes, conflicto, que eu abro aspas, que levamos anos. Porque hai que darlle solución. E quen vive no conflicto permanente, a que lle interesa a Gresca, é a vostedes. É a vostedes. Entón, cando a Xunta actúa e cumpre o mandato parlamentario, mal. Cando a Xunta non fai nada e non cubre os mandatos parlamentarios, tamén mal. Cando o Partido Popular propón, mal. Cando o Bloque Nacionalista e o PSOE propoñen, ben. Pero cando propoñen e se lle dá, ademais, cumprimento o que propoñen, mal. É unha tomadura de pelo. A súa actitude neste Parlamento e a súa actitude con respecto ao sector da pesca. Unha tomadura de pelo. Mire, vostede, señor Torrado, digo yo de científico, de humorista, porque fixe vostede aquí pois unha serie de conclusións así a ollo, científicos, non? De si aquí pode haber, en Lugo non pode haber, a ollo, totalmente, porque vostede sabe de todo. Entón, moitas filosofía, pero as medidas o Partido Popular. A responsabilidade na Xunta de Galicia, sustentada polo Grupo Parlamentario Popular, e por este partido, porque é o único que actúa. Vostedes creen que teñen a solución para o sector mesilloiro? Queren que lles recorde o que fixeron no bipartito? Que a referencia que temos de goberno do Bloque Nacionalista Galego é do Partido Socialista de Galicia. Miren, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, cando estaban no bipartito, que nos van a ensinar agora a defender o sector, pretendían sacar a concurso as concesións en 2009, era unha intención que tiñan que non puideron facer porque os galegos volveron outra vez a apostar polo Partido Popular e parece que agora pretenden outra vez facelo ou quererían facelo. Auspiciaron vostedes, además, e catalizaron unha plataforma de vendas que lle reportou ao sector unha sanción, sabe de canto? De 3 millóns de euros. Así se axudou moito tamén o sector. Promoveron portos deportivos no canto de apoiar a creación de amarres para os barcos bateeiros. Non lle soa eso, ademais aquí hai representantes da illa. Eso tamén forma parte da historia, da xestión no goberno do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista de Galicia. E, polo tanto, cando están na oposición, veñen ao Parlamento cunha serie de iniciativas e peticións e cando se lle dá, ademais, cumprimento, porque estamos de acordo de que hai que regular, é un problema que nos enfrentamos, ademais, a falta de mesilla e o regulamento dos dous e ambos sectores, agora veñen aquí a dicir que o problema o xeramos nós e que nós estamos e vivimos no conflicto. Miren, imos seguir traballando con toda a responsabilidade, imos seguir apostando polo sector do mar. O Partido Popular fixo sempre, e a única intención que ten agora esta Xunta de Galicia e esta Consellería do Mar é arranxar ese conflicto, se que hai, é arranxar o problema e darlle futuro ao sector bateeiro, darlle futuro ao sector percebeiro. Vostedes só tiñan unha premisa de acordo para os sectores viticultor e o sector marisqueiro. Só tiñan unha premisa os dous, acabar con eles. Estiveron 4 anos no goberno e pouco máis, non só neste tema, senón noutros temas relacionados co sector, se cargan o sector por completo. Afortunadamente, como digo eu, os galegos souberon elegir e xa vamos con 4 maiorías absolutas consecutivas. Pero, mira, non podemos calar ante acusacións e afirmacións, señor Torrado, non podemos calar ante esas acusacións e afirmacións que din vostedes que só buscamos conflictos. Aquí están feitos. Eu hoxe lin unha serie de medidas, señora Pérez, que son os feitos, as accións que vai levar a cabo a Xunta de Galicia. Na súa man e no seu voto está apoialas ou non apoialas. E sigan bla, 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 sigan falando, sigan acusando. Nos imos manternos onde estamos. É impresentable que traian 5 iniciativas a este Parlamento solicitando exactamente o que se fixo e que agora digan que xurde todo deste Grupo Parlamentario Popular. Polo tanto, hoxe imos cunha iniciativa
que o que tenta é respaldar estas medidas que son, como digo, en cogobernanza e en diálogo co sector. En canto a emenda do Partido Socialista, propón unha emenda que xa lle dimos cumplimento, como digo, volve a repetir o mesmo que pediu nas outras PNLs que xa aprobamos por unanimidade. A Conselleira do Mar tivo máis de 40 reunións en todo este período, coas cofradías e co todo o sector, avances, propostas, foron expostas todas, estivemos xa traballando con eles. Que máis pide, señor Torrado? Que quere modificar nesa emenda? Máis serio e máis voluntarioso que o que está facendo a Xunta de Galicia coa Consellería do Mar co sector bateeiro non hai. Así que non aceptamos a emenda, esperamos acadar aún así a unanimidade de todo o Parlamento. Gracias. Gracias. Procedemos á votación das proposicións non de lei e comenzamos votando a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Patricia Otero, levuna ustedes, sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para rematar a vía de alta capacidade da Costa da Morte en Ferrol, Costa Norte, Ferrol, San Cibrao. Non se aceptan as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e Popular. Votamos. Sí. No, espera. Votei mal, sí, votei mal. No. Voto sí. Que quede claro, Bueno, entón queda aprobada por 70 votos a favor, non hai votos en contra e, polo tanto, queda aprobada esta proposición non de lei. Votamos ahora do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de don Eduardo Gea, sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para executar todos os orzamentos que ten propios e procedentes do Plan Estatal de Acceso á Vivenda 2022-2025 e dos fondos europeos para a construción de vivendas destinadas ao alugueiro. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Popular que non se aceptou. Votamos. Aceptouse? Pois sí. Sí, aceptouse. Perfecto. Pois entón votamos, moito mellor. Pois ayer non dixo. Presentes na sala 70, votan afirmativamente os 70, polo tanto queda aprobada esta proposición non de lei. Votamos agora do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Olalla Rodil, sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para elaborar un protocolo de prevención e intervención fronte a agresións e abusos sexuais no ocio nocturno. Hai unha transacción cun texto, se non lo quere ler a señora Olalla Rodil. Sí, a transacción é a seguinte. O Parlamento insta a Xunta de Galiza abrir un proceso de diálogo con representantes do ocio nocturno no marco do Observatorio Galego da Violencia de Xénero para impulsar a elaboración, aprobación e aplicación dun protocolo de prevención e intervención fronte a agresións sexuais. O protocolo deberá incluir, entre outras, actuacións en todos os ámbitos, incluídos o sanitario e o policial, así como formación e información específica dirixida ao persoal dos establecementos. 2. Publicar o protocolo e todo o material ligado a él, sinaléctica, fluxogramas, anexos, a través do portal web da Xunta de Galiza para garantir a súa difusión entre os establecementos e calquera persoa que a título individual o queira coñecer. Votamos esta transacción. Levamos todas aprobadas, de momento, por unanimidade. Presente na sala 70, votan afirmativamente por 70, queda aprobada esta proposición
non de lei. Votamos ora do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Iago Tabarés, sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para resolver os procesos selectivos das ofertas públicas de emprego dos exercicios 2018 e 2019. Non hai emendas, votamos. Alá vai, alá vai. Presentes na sala 70, afirmativamente 29, en contra 41, queda rexeitada a proposición non de lei. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña María Encarnación Amigo Díaz, sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para elaborar un plan galego frente ás conductas aditivas. Hai tamén unha proposta de transacción. Conocen os grupos? Sí? Sí, señor Torrado. Dalle voz a... Sí, creo que é unha transacción con unha emenda nosa. Nos pedimos ao PP, estamos a gusto coa transacción, pero como fusiona dúas emendas, si podemos da transacción separar o último punto. Isto é o que lle pedimos. O punto 1. O último da transacción, porque fusiona unha emenda nosa. O 6. Cumprir o acordo parlamentario... O 6, vale. Delle voz ao escano das... Sí. É unha proposta de transacción, entón ou aceptan ou non aceptan. Non se acepta, entonces eso, votamos. Claro, La transacción, no. Votamos o texto... No, vamos a ver. Se non se acepta a transacción, deberíamos de votar o texto original. Espera, acepta ou non? Sí. Delle voz ao escano do señor Torrado. Sí. Sí, nos dixemos con todo ánimo de manter a cohesión do voto que aceptamos a transacción, somente pedíamos separar o último punto, porque a transacción fusiona dúas emendas. Pero en todo caso nos aceptámola, porque nos por a vontade de propoñer e de mellorar a iniciativa original aceptámola, non? Acepta. Vale, o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego tamén votamos. No, do BNG non. Quen a levou do BNG? Quen? Tú, e non aceptas? Bueno, Non acepta a transacción? pero temos que hai unha proposta de transacción, votamos esa proposta de transacción co PSOE. Votamos. Claro. Votamos a proposta de transacción co Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Sí, non? Presentes 70, afirmativamente 55, non hai votos en contra, 15 abstencións, polo tanto queda aprobada esta proposición non de lei. Votamos ahora do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Teresa Jerique, sobre as actuacións que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para que as actividades de percebeiros e bateeiros se desenvolvan de xeito coordinado e en igualdade de condicións. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente na sala 70, afirmativamente 41, en contra 29, queda, polo tanto, aprobada esta proposición non de lei. Remataron aquí as votacións das proposicións non de lei e continuamos co punto 5º da orde do día, interpelacións, neste caso de doña Marina Ortega.